Sí, sí. Sí, está usted, está. A ver. Sí, vai ben, vai ben. No se confunda, ¿eh? No, gracias, Hay partido. Hay partido. Inmortalizados traduciendo a la CNN. La elección do presidente de Nova Xeración de Galicia. E cunha porcentaxe do 91% dos votos emitidos queda proclamado como presidente electo de Novas Xeracións de Galicia don Diego Gago Bugarín.